quero eh, agradecer, bueno, pois a receptividade do alcalde de Compostela dende o primeiro momento para que hoxe estemos aquí e que para que poidamos selar unha alianza en torno á infancia. Eu penso que a sensibilidade de todos en temas sociais é moi importante, ten que ser unha sensibilidade que acompaña a calquera administración, pero cando estamos falando de nenos e de nenas, creo que a sensibilidade de todos é, se si cabe, todavía maior. Moitas gracias a la Caixa tamén por esta oportunidade, por esta oportunidade de que Galicia se incorpore, e se incorpore da maneira que eu creo que ten que incorporarse con todas as cidades eh, de Galicia, non? eu sou un municipalista convencido, defendín, defendo, defenderei sempre que a mellor maneira de ofrecer os servicios sociais é a través dos concellos e polo tanto esta é un primeiro convenio que estamos asinando en Santiago que estou convencido que chegarán máis coas modificacións que estamos facendo no plan concertado, coas modificacións que estamos facendo para que as cidades poidan contar con equipos de atención temperá coas modificacións que estamos facendo para incrementar os recursos de axuda a domicilio que a xunta transfire os concellos. Creo que sumando esforzos o que podemos facer é multiplicar os recursos e por iso creo que é importante a colaboración. E creo que este convenio é unha demostración de que cando o objetivo é importante, neste caso a infancia, a colaboración é obrigatoria por parte dos que temos responsabilidades públicas.